Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 11 horas da mañán, é mércores 4 de marzo e comezamos. As novas tecnoloxías teñen múltiples utilidades. Máis de 300 maiores de toda a provincia pasaron polo Abertic Maiores. Durante 2 días amosouselles o traballo que leva a cabo a Fundación TIC en prol da promoción das novas tecnoloxías entre os maiores de 55 anos. Vexamos o vídeo. As novas tecnoloxías son sinxelas tamén para os maiores e beneficiosas. Esa é a mensaxe que transmitiu o Abertic Maiores, unhas xornadas de portas abertas onde máis de 300 persoas puideron aprender a estimular as súas capacidades cognitivas e funcionais utilizando a electrónica ou mover o seu corpo coas consolas e xogos guiados por monitores. Tamén a coñecer os principios básicos da nutrición. Enseñáronos a como sacar unha fotografía e logo enmarcala, poñerlle se queríamos algún adorno, moi interesante. E agora viñemos a esta, e aquí un desayuno e unha merenda saludable. Outra das actividades e con moito éxito foron en Gurras TIC e Taboleiro Tic-Tac, onde os visitantes puideron realizar fotografías e retocalas digitalmente. He hecho el manejar un poco la tablet, porque yo hasta ahí no he llegado, no tengo ese poder adquisitivo de tener una tablet y entonces pues me la han prestado. Fabuloso. Es algo que, yo que sé, para nosotros es sacarnos de un lugar donde se vive desgraciadamente mal y venir a otro que se pasa el tiempo. A Fundación TIC continuará xestionando durante 3 anos máis estas actuacións de promoción da autonomía persoal dos maiores da provincia a través da encomenda da Deputación e con fondos propios. A alta participación en todas as actividades contribúe a manter vivo o compromiso cos lucenses que superaron o medio século de vida. Por eso anunciamos que, a pesar de que finaliza o programa europeo co que se subvenciona o 80%, que a Diputación Provincial de Lugo seguirá durante 3 anos máis fomentando este tipo de iniciativas, seguindo con estas cursos e accións formativas para que a xente maior non perda o contacto coas novas tecnoloxías, sino todo o contrario, que cada vez perda ese medo, se familiarice máis e esteña incluída nun mundo onde as novas tecnoloxías é o seu eixe. Na última xornada do Abertic Maiores, os participantes recibiron os premios do concurso de fotografía en Gurras TIC, 4 smartphones para os finalistas e unha tableta de última xeración para a gañadora. Gracias ao que aprendimos no curso, pero todos, non? Prestaronnos os móviles para sacar a foto e despois elegimos entre todos e, bueno, votaronme a min e fun elegida. Todo o mundo votou esa foto. Non sei por qué, o consideraron os compañeiros. As portas do Inlugo continuarán abertas aos lucenses, en especial os maiores de toda a provincia. Deixamos o botelo e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Andrea. Que nos traes hoxe? Bos días, Iago. Gustanche os produtos da terra. A cor de Galicia en febreiro é verde, pero non só polos seus montes, tamén por un dos seus produtos estrela, o grelo. Abadín tinguiuse desta cor por 10º ano consecutivo para celebrar Expo Grelo, unha feira consolidada xa na terra xa. Dentro o vídeo. A cor de Galicia é o verde, pero non só polos seus montes, tamén por un dos seus produtos estrela, o grelo. Abadín tinguiuse desta cor por 10º ano consecutivo para celebrar Expo Grelo, unha feira consolidada xa na terra xa. 20 produtores comercializaron 2.000 kilos deste manxar, que este ano, por certo, fíxose de rogar. Este ano están moi... levounos moito temporal, as heladas e todo eso. Pero, bueno, os que trouxamos son bons e buenos. Tamén nos estuvemos collendo todo o ano para que nos quedásemos bons para traer á feira. A pesar da excepcional materia prima, o grelo ten os seus segredos. Se o nabo ben escollido e ben, vale todo. O que traemos aquí normalmente vale todo. Eu, por exemplo, traigo aquí un grelo que é grelo roto. No, ese é o auténtico grelo. Porque logo, se o facemos co cuchillo, non é grelo, é naviza. Este grelo vese que é grelo roto, no? Que está cortado coa mao. Entón, isto é grelo, que non teña agrá. Que non teña agrá, que non teña naviza bella, que veña todo, que vaya todo para comer, que dá igual por ao redor que por dentro, que sea todo bon. O que eu compro é o que ten que mirar. E logo xa se ve que está limpio, que non ten naviza bella, que todo isto é para aproveitar.
dos nabos do país, non comprados, non sabe? Porque así salen máis aguzaditos e son máis estreitiños, teñen outra forma. Sendo a semente do país, daqui do país, abren máis. E se é comprada a semilla, son máis estreitiños, máis aguzadiños. Teñen menos folla, e son millores os daqui. Madas dun kilo de peso cada unha, a €1. O mesmo prezo desde hai 10 anos. Para o traballo que dan non é nada caro, é? Cando non chove, ainda bueno, pero cando chove, imagínese, está 3 ou 4 horas recollendo no nabo, chovendo ou granizando, é? Os grelos voaron e os asistentes acudiron á carpa de degustación onde agardaban máis de 700 racións do tradicional caldo e outras tantas de empanada con grelos acompañada de liscos, bacallau, carne, zorza, atún, berberechos, mexillóns e cacheira. Moi bien, moi riquismo, Entona, fai calor, creaxe energía, ben. O inverno en Galicia sin caldiño, nada. Ai, Galicia sin o caldo non é nada. El caldo é lo mejor. E como acompañamento de excepción das tradicionais lacoadas deste tempo. Deixamos os grelos e pasamos agora á crónica internacional, cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Alí atópase o noso enviado especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Tiki-taka. Bos días, Gabriel. Como é a situación nestes momentos? Bos días, Andrea. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os estabelecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio, dende que o furacán alcanzou costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km/h de feito. É difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudo. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E nós aquí ao pé do canón traballando e traballando. En fin, de volta no noso país é o momento da nosa especial Tico Enquisa. Bos días, Iago. Bos días, Iago. Hoxe, neste espazo, vamos a facer a seguinte pregunta. Dígame vostede, que sinatura quitarías da ensinanza? Matemáticas. Por qué? Porque se me dá mal. E vostede? Religión católica. E dígame, por qué? Porque non parece que non ten ningún valor en comparación coas outras. E os católicos, que pasa? Que teñen que estar fora da escola ou...? Que vai a unha especial para eles. E vostede? As lenguas. E dígame, por que se son moi importantes? Porque cando nos explican o que pasou no pasado non creo que sea moi necesario. Pois moi ben, isto é todo, Iago. Gracias por esta colaboración destes magníficos colaboradores. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade coa Tico Enquisa. Despedimos hoxe o noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración no programa Xuventude Promete da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado da Xunta de Galicia, que realiza a través de Life Galicia, así como a todos os que fixeron posibles levar este programa adiante. Pasamos xa á información meteorolóxica, da man do noso intrépido home do tempo, Álex. Moitas grazas e ata pronto. Bos días e vamos dar as noticias do tempo. Hoxe, aquí na Península Ibérica, hai unha gran borrasca que fará que haiga chuvias en toda a totalidade da Península Ibérica. En Galiza choverá en toda Galicia. E no sur haberá tormentas fortes e a Mariña Lucense terá nubes e claros. Lugo será unha das partes das que se salve da choiva. Terá nubes polo centro e choverá en todo o resto, salvándose a Mariña. Que sorte que teñen!
Nas escaleiras din que vai caer algún trono. Non sei. Eso escoitei. Boas tardes, bons días e disfrutade.